isto vai a ser unha realidade, pero é un proceso que temos que tomalo con calma porque leva o seu tempo, non? O sea, isto precisamente é unha exposición pública dun trazado, logo hai que aprobar o trazado, hai un período de delegacións, logo hai que redactar, aprobar, licitar o proxecto de redacción, e logo veñen os temas de expropiacións, e logo a licitación. Quero dicir que isto leva un tempo. O único que pedimos é que das consellerías, dentro dos plazos legais establecidos, trate de acortalos todo o máis que poda. É unha demanda que necesitamos desde fai moitísimo tempo. Non hai que esquecer esta estrada vertebra non solamente povos da provincia de Ourense, é que vertebra provincias diferentes, comunidades diferentes e países diferentes. O sea, esta é a importancia. Soporta un tráfico inmenso, sobre todo de camións, e, bueno, eu vou aproveitar aquí, vou me permitir unha licencia, conselleira, de que hemos solicitado varias veces de que, por favor, na entrada de Viana, que na estrada se nos poden pôr biondas, é dicir, para reducir o que é a velocidade dos camións, porque veñen camións cargados de cemento e costa abaixo, hai moita curva, a velocidade ainda que está señalizada non se respeta. Por tanto, hemos solicitado, non sei se é un problema técnico, tamén que